Tarta de queixo saludable, unha receta top. Y ahora, una receta con Guille. No solo es entrenar bien, sino también comer bien. Os ingredientes que vamos a necesitar para a nosa tarta de queixo vai a ser, para a base, unha cucharada de crema de cacahuete e uns 30 gramos de avena. E despois, po corpo, vai ser media terrina de queso de untar, un ovo, unha cucharadiña de esencia de vainilla e o toco dulce vamos meter cunha cucharada de mel caseira. Primeiro paso, vamos a agregar os 30 gramos de avena e removemos todo. O seguinte paso vai ser agregarlle o queso de untar, unha cucharadiña de esencia de vainilla e unha cucharada de mel casera. E por último, quédanos o huevo. E agora removemos todo. Unha vez temos xa as mezclas feitas, vamos a utilizar un recipiente apto para microondas e vamos facer un pequeno truco para que non se nos pegue a tarta. Vamos colocarlle papel film. A base, primeiro, van a ir ao microondas. Depois de 2 minutos no microondas, este é o resultado aquí. Mira, mira, mira que pintaza. Vamos a probarla. Aí está. Espectacular.